gran intuición. Qué gran intuición que Nenat antes de nacer xa era feminista. Xa era feminista vostede de conspiración, Sofi non se entera. Moito menos, ainda moito menos do plan de equidade. O plan de equidade xa imos como vida. É todo un misterio a casa da acollida. Tira ese outro marrón. Jesús non pon cartos, nin les mulleres e fillas, deixase morada. Deixase morada que mala inte na región. Chupa la región e os seus cronistas, amigos de opinións machistas. Opinións machistas nos aí medramos. Vistes que o petamos mulleres en loita. Siga así Sofía, atas as mulleres. Cambiamos o mundo e tecemos redes. O feminismo vente compañeira. Fora das fronteiras, facendo novelo. Facendo a revolución, a señora Cifuentes fíxonos e chegou ese cargo sen moito desafío. A raíña emenda seguiu poe cousa nova e despois da copla que a mangueira na moto non é a solución. Viste Oxe como andego, si porque nos peta. Tendo isto, médicos escoiten, poucas pastilliñas e moito deporte. Cortos máis lonxevos, medicamentos, ni que nin probalos. Se caen a deixar a forma, torres de papéis, están que desbordan. Corazón. Repletiño de moito rumor, a golpe de tweet. Están en desacordo o movemento MeToo. Cheu de fariña a programación. As oposicións, a política, o perdoables, non contar chamasma, novo hospital, novas instalacións, caro Montepeda de case un traidor. O grupo de teatro que van a Montepeda aparecen, sanos y mosito, franciscanas cantó. A clase e fixo o traballo. Ten a cara dura como unha vellada, puxeronse tolos, agora corren, andan a rebolo. Mellor lle sería irse a char as veigas. Fixo un
referéndum, unha entroidaza, moita propaganda. A guerra de Siria non ten solución, todos contra todos. Las 6 primeras San Pedro. Este rico polvo cocinado, onde fai calor de xeito constante, xa que nos ten manchas accidente, intentan tacar, eso é o que falan aquí os nosos mozos, aquí os marchan da provincia como Puigdemont, están en Alemania, que somos todas nós, caras de adiante como co galego, xa que moitos morron por ignorancia, senón que de fora se ve extravagancia, cidade tan excepcional, con 4 pantallas para ver o mundial. De felicidade, Charlie de Ouvilla, Conchito Miñanco, Che Mariano, o de Cataluña, teno controlado, pero ainda que en outubro, a malleira os vellos, deu a volta ao mundo, arriba Alemania, e outros na historia noticia, do mal que subas, en cuanto as mulleres tomaban as rúas, paso moito medo polos seus collóns, pois para a xustiza non foi agredida, raio de xente seguro para entrar en Chirona, isto non é creta, digo en galego, nunca tal se viu, desculpe señor, rematando, veremos noutra de hoxe.